As condicións do río Gafos melloraron moito nos últimos anos. Sen embargo, a cidadanía parece que segue sen estar plenamente concienciada da importancia de coidar o medio ambiente. Senón que lle digan a asociación Vai polo Río, que tras 19 anos traballando na súa campaña de limpeza, nos últimos meses recolleron arredor de 700 kilos de liso. É un río de fondo areoso, con bastante profundidade de area, non? Esa area, lixiviada desde as montañas, ven para o río, por un val de cultivo, e, bueno, e esa area tapa cousas aí que levan, pois, décadas aí enterradas, soterradas. Entón, ao vir as enchentes, as destapan e as sacan ao aire. Polo tanto, se aparecen cousas antiguas como marcas de cervexas, refrescos e plásticos de cousas que non existen xa, que non están no mercado, pois home, a modo, que se me permita, non? A modo arqueolóxico, descubrir un pasado recente, pero que eso está aí e levará tempo que desaparezca todo. Atrás quedan as épocas nas que Vai polo Río se encontraban no Gafos electrodomésticos abandonados. Sen embargo, a variedade de liso que conseguen atopar no leito do río segue sorprendendo, dende plásticos e roupa ata incluso unha roda de tractor. Nunha roda de tractor no casco urbano non ven arrastrada polas enchentes, pois, bueno, pois calqueira cousa e ao final acabou no río. Non é normal, é, por citar algo, anormal. Aquelo de tirar sacos de botellas, de tirar roupas vellas e tal, evidentemente, esa conduta non se observa. Agás, e teño que decilo, e non quero que se me entenda como racismo, un par de asentamentos que hai aí que sí que utilizan, van a Cáritas e Cáritas dalle roupa e hai roupa que non lles interesa, supoñemos que esa é a causa e aparece no río. A Asociación Vai polo Río pide ás administracións que sigan traballando para sensibilizar a cidadanía sobre a importancia de manter limpos os espazos naturais. Vexo que hai lentitude e a veces me molesta a min particularmente, sobre todo, por parte autonómica, certa insensibilidade. É dicir, é como se os ríos é algo que está aí e algo... Eu non vexo que se impliquen, que era por onde iba a película, como deberían de implicarse. O que non pode ser estar eternamente, nin ser o recolledor dos que emporcan. Neso eu insisto moito, é dicir, o que non pode haber... como en todas as cousas que pasan na cidade, é dicir, aquí se fan festas e tal, e non hai responsabilidade por parte de nadie de que a cidade amaneza, non amanece porque xa os servicios de limpeza se encargan de recollelo de noite, pero eso que se fala, un concierto nunha playa ou preto da playa, e todo despois así, non, ten que haber unha responsabilidade. Quen organiza isto? Usted faga un seguro, faga o que sea, ou responsabilice, e ras, papeleta, multa, porque a sociedade... Creo que se non é así non aprendemos. A próxima cita para colaborar na campaña de limpeza no río será este domingo, a partires das 10 da mañá. Vai polo Río pide a colaboración da cidadanía neste tipo de xornadas e, sobre todo, da xente máis moza, porque... Un neno que planta un árbore dificilmente o destruirá.